Tutorial de como crear rodas dentadas en Macromedia Fireworks. Escollemos a ferramenta estrella e debuxamos unha estrella. Sobre esa estrella imos seleccionar o seu ancho, o sea, o alto, neste caso 120 píxeles. Posteriormente situamos sobre o lienzo de dibuixo en X100 e Y igual a 50. Modificamos o número de puntos da estrella. Imos facer unha roda dentada de 18 puntos. Despois seleccionamos a ferramenta elipse. Pulsando a tecla mayúsculas ao mesmo tempo, debuxamos unha elipse. Cambiamos a cor e esta vai ser a circunferencia interior da nosa roda dentada. Modificamos o seu tamaño, enviamos o fondo e situamos despois detrás da estrella. Ten que ser un poquiño máis grande que a circunferencia interior da estrella. Isto nos dará a circunferencia interior da roda dentada. Modificamos a súa posición X e Y e, se necesitamos, modificamos a súa anchura. Axustamos esa posición ben, e agora só nos falta crear unha segunda elipse. Neste caso imos facer unha elipse con outra cor, seleccionaremos unha cor amarela e facemos unha circunferencia amarela que nos dará a circunferencia exterior da roda dentada. Ten que ser un poquiño máis grande que a anterior. Imos modificar a súa posición, as coordenadas X e Y, e modificaremos tamén o ancho e o alto para adaptalo ao tamaño que deben ter os nosos dentes. Posteriormente enviaremos para o fondo para poder modificar os tres trazados. Organizamos, enviamos ao fondo e xa temos as dúas elipses, as dúas circunferencias e a estrella. No panel de capas imos seleccionar a estrella e a circunferencia menor. Con eses dous trazados, o que imos facer é unilos. Imos a modificar, combinar trazados e unión. E temos un trazado novo composto por eses dous, circunferencia menor e estrella. Esa será a parte interna da nosa roda dentada. Agora só nos queda seleccionar os outros dous trazados. Imos modificar un poquiño o tamaño da elipse da circunferencia maior, reducir un pouco e axustar a súa posición X e Y. Agora xa podemos seleccionar os dous trazados, ir a modificar, combinar trazados e recortar. E aí temos a nosa roda dentada. Poñémoslle un degradado radial de dúas cores, seleccionando as cores da roda dentada, de gris a negro, e aí temos a nosa roda dentada rematada.